As forzas soberanistas e republicanas que estamos aquí, de ninguna maneira queríamos participar nun acto que ten por obxectivo fundamental o branqueamento da monarquía, desta monarquía anacrónica e corrupta. E non imos participar porque non é que haxa dúbidas sobre o papel do Borbón reinante naquela altura. O que hai son evidencias da súa implicación nun golpe de Estado do que se apeou cando viu que fracasaba. E, en todo caso, tamén é cuestionable que fracasase totalmente, porque serviu para a loapa e para marcar os límites da democracia, para deixar claro que militares e franquistas seguían sendo os gardiáns desa democracia que de ninguna maneira podía sair deses límites. Por iso, desde as forzas soberanistas e republicanas estamos convencidos de que a mudanza real no Estado español vai vir precisamente dos procesos soberanistas en cada unha das nosas nacións, porque iso é a garantía de defensa de democracia e de xustiza social para todos os povos deste Estado.